Pois, cando comezamos, eu non pensaba se chegaríamos ata 30 anos. Pero hai que recoñecer que, aínda habendo de todo, foron 30 anos moi divertidos. Dame o teu amor, nena, dame o teu amor. Deixa o teu cantor, solta a tua melena e dame o teu amor. Sempre tivemos gusto pola comedia e, sobre todo, gusto por divertirnos facendo teatro, non? Divírtenos facer teatro, sexa o teatro que sexa. Home, se o teatro que é, ao mesmo tempo, tamén é divertido, millor. Claro. Pero, se non é, tamén nos divertimos facendo, Sí. Nena, dame o teu amor. Deixa o teu cantor, solta a tua melena e dame o teu amor. Deixa mamá, nena, deixa papá. Vente conmigo, nena, imos gozar. Teatro do Noroeste naceu pouco despois de crearse a profesionalización aquí en Galicia e foi un camiño paralelo do teatro galego. É un dos pilares do teatro galego. Pois é un referente absolutamente necesario do teatro que se fixo e se fai neste país, non? Un antes e un despois no xeito de facer as cousas. Creo que neste caso Noroeste creou escola, digamos. É maravilloso e é milagroso celebrar 30 anos. É amor por esta profesión. Eu teño amor por Teatro Noroeste. Ata aquí chegamos. Foi duro, pero divertido. Luma, que nos quiten lo bailado. Grazas.